Ás veces, as árbores poden ser unha metáfora da vida das persoas. É o caso desta metasecuoia. Estaba considerada unha especie fósil ata que foi redescuberta en 1943 na China. E este foi un dos primeiros exemplares plantados en Europa por Fernando Molina aló por 1951 no Xardín Botánico de Lourizán. Fernando Molina finou o pasado mes de xuño con 102 anos de idade, pero o seu legado permanece nesta e noutros milleiros de árbores que como investigador forestal e tamén como silvicultor a título particular plantou ao longo de toda a súa vida. Estas imaxes de 2018 correspondentes á inauguración do monte demostrativo da Asociación Forestal de Galicia no Pico Sacro son as últimas das que dispoñemos de Fernando Molina. Xa centenario, seguía acudindo con entusiasmo aos actos da asociación, da que era presidente honorífico, especialmente se eran no monte, o lugar onde era máis feliz. Inimigo das rixideces academicistas, foi mestre primeiro das moitas xeracións de investigadores forestais que pasaron por Lourizán, para converterse despois en amigo e modelo. Foi hasta a súa morte con 102 anos. Non? E os conhecimentos que chega un momento en que se convirten en túa propia teoría de vida ou de sentir sobre esas cousas. Non? E satisfacía e dai viña esa sonrisa picarona, tiña unha sonrisa picarona que, como dicindo, bueno, aí te queda. Me aportou importantes coñecementos no eido da botánica e tamén no eido de ciencias e técnicas forestais, pero tamén noutras disciplinas, non, máis relacionadas co humano, non? Como foi a súa sensibilidade, a súa humanidade, a súa sinxeleza. A vocación de Fernando Molina era non só ser investigador, sino unha parte moito máis importante para a sociedade, que é a aplicación da investigación, a transferencia de coñecementos, a transferencia de resultados. Isto era fundamental para o seu monte e para os montes dos demais. Fernando Molina Rodríguez nace en 1918 en Pravia, Asturias, o segundo dunha familia de 9 irmáns. Pasa en Asturias a súa infancia, pero nos anos 30 a familia trasládase a Madrid, onde os colle a Guerra Civil. Pero xa en épocas de Madrid, Fernando Molina deu mostras desa capacidade de buscar recursos en épocas de guerra, atravesando o frente militar para ir a buscar as aldeas ou os pueblos dali, cousas que lle interesaban e que en Madrid non había. Entón, cambiaba xabón e outras cousiñas deste tipo por comida. E atravesaba outra vez ao frente e tal. O pescaron algunha vez e chegou a estar casi na cárcel, pero era un rapaz de 16, 17 anos e, bueno, máis ou menos o deixaban. Entre 1941 e 1946, Fernando Molina cursa a carreira de enxeñeiro de montes en Madrid e, acabado de licenciar, ingresa no Instituto Forestal de Investigacións e Experiencias. O seu destino, o recentemente creado Centro Rexional de Ensinanzas e Investigacións Forestais, localizado no predio de Lourizán, en Pontevedra. Male o estado de abandono no que o teñen as administracións públicas responsables da súa conservación, o Pazo de Lourizán aínda mantén a súa rexa estampa. Aquí créase en 1943 o Centro de Investigacións Forestais de Lourizán e ata aquí chega en 1947 Fernando Molina.
Desenvolverá neste centro toda a súa carreira profesional, ocupando o posto de director case 40 anos, de 1957 ata a súa xubilación en 1985. A historia do predio de Lourizán remóntase a tempos dos romanos, pero a súa etapa de máximo esplendor chega a finais do século XIX, cando pasa a ser propiedade do político e xurista Eugenio Montero Ríos, que é quen levanta este maxestuoso pazo de estilo modernista, como nos conta o propio Fernando Molina grazas a estas imaxes cedidas pola súa familia. Este Montero Ríos, el dueño, el que lo hizo, era un buen abogado. Es el que firmó la paz de la guerra de Cuba. Este señor era presidente del gobierno de España. En un trabajo que hizo, le pagaron con un caserío y luego pasó lo que siempre pasa, ¿no? Que estas cosas grandes un poco, luego los herederos son muchos y no se sostiene con el digamos, el lujo del fundador, ¿no? Y terminaron por venderlo a la Diputación hace 65 años. Y la Diputación entonces decidió convertir esto en un centro de enseñanza forestal y de estudio de problemas de la región. É nestas dependencias situadas tralo pazo nas antigas adegas de Montero Ríos onde se instalan os primeiros laboratorios do Centro de Investigacións Forestais. Os principais traballos de Fernando Molina como investigador céntranse na mellora xenética do piñeiro. Foi dos primeiros en dar a voz de alarma advertindo de que o fracaso das primeiras repoboacións de Pinus pinaster feitas en Galicia non se debían á mala calidade do solo, senón o emprego de sementes inaxeitadas para a nosa terra. En 1953 consegue ser comisionado para unha estadía científica de 2 semanas en Suecia, unha viaxe que marcará profundamente o seu xeito de traballar. Era un viaxe de 15 días, pero con ese diñeiro e pedindo permiso desde alá, conseguiu estar 3 meses. Porque claro, como el gastaba pouco diñeiro, pois prorrogou o tempo, non? Pero o que el sempre sacaba de conclusión era, primeiro, a honradez da xente no traballo e na vida que levaban en Suecia. E a liberdade. A liberdade era algo que el adoraba. El quería ser libre, non quería estar amarrado a casi nada. E esas dúas cosas o marcaron clarísimamente. Recentemente chegado de Suecia, encoméndanlle un traballo que o entusiasma como grandísimo apaixoado da botánica que sempre foi: o deseño e instalación do arboreto de Lourizán. Montero Ríos tamén lle preocupaba, non, a botánica, non? E realmente introduciu tamén moitas especies. Algúnas delas, pois, que son hoxe centenarias, pois son monumentos vegetais que están incluídos no catálogo galego de árbores enlleiras, non? Como a araucaria, o cedro do Líbano que está frente ao palacio e outras, non? E Fernando Molina incrementou notablemente a diversidade botánica do que é a finca de Lourizán. Introduciu pois, coleccións de piñeiros da América do Norte, coleccións de frondosas tamén da parte atlántica de América do Norte, introduciu especies forestais importantes de Nova Zelandia, de Australia. A metasequoia leptostrogoides é unha especie que se describiu como fósil vivinte, é dicir, que cando se describiu a especie, pensouse que non existía, vivindo na actualidade, non? Nas primeiras décadas do século pasado, atopouse unha poboación vivindo na China. Se atoparon os primeiros exemplares vivos nas primeiras décadas, a de Lourizán, que ten uns entre 60 e 70 anos, pois evidentemente é unha das máis bellas do mundo. O labor de Fernando, desde ese punto de vista, de enriquecer o arboreto de Lourizán foi moi notable. Posiblemente
Cando el se xubilou, pois, o arboreto tería pois, unhas 700 especies. Logo continuaron introducindo máis, sobre todo Javier Silva, que é un cargado actualmente do arboreto, e actualmente achega entre 900 e 1000 especies. Un labor de salvagarda que non sempre foi fácil e polo que tivo que enfrontarse en ocasións os poderes políticos da época. Lourizán, a Diputación, unha vez que mercou isto, empezou a facer de súa capa un sallo, non? Resulta que todo o mundo quería facer algo, levarse algo. E había diputados que cortaban eucaliptos aquí para seu beneficio. E había algún que quixo levar os últimos eucaliptos xa vellos de Montero Ríos que quedaban para facer bateas. Era cando empezaban as bateas. E Fernando Molina non o deixou. E aquilo tamén levantou, digamos, suspicacias fortísimas contra él, non? Nestes anos, Lourizán vaise consolidando como referente da investigación forestal en España. A pocos kilómetros de Pontevedra están enclavados la finca y palacio de Lourizán, que la Diputación Provincial ha cedido para que se utilicen en una obra del más alto interés nacional. Este es el Centro Regional de Enseñanza, Investigaciones y Experiencias Forestales, que pone en marcha la labor de repoblación que el patrimonio forestal del Estado efectúa con gran intensidad en la región gallega. El Servicio Nacional de Semillas de la Dirección General de Montes posee en distintas provincias españolas 83 sequeros solares y 28 de calor artificial. La cantidad producida es de 613.000 kilos. La tarea previa es la de los análisis, tanto colorimétricos como en germinadora. Así se efectúa una perfecta selección y se conoce con exactitud la capacidad germinativa. En algunas especies, como la de la acacia, hay que recurrir a procedimientos especiales. Este servicio se halla en contacto con otros del extranjero para el conveniente intercambio. El Instituto Forestal de Investigaciones y Experiencias estudia a través del Centro Regional la aclimatación de especies exóticas que pudieran resultar interesantes para nuestro país, como ha ocurrido con el eucaliptus y el pino de Monterrey. Actualmente ensaya la posible adaptación de 50 variedades de pino pinaster y de otros pinos exóticos, tales como el caribea y el teda. Durante el decenio 1944-1953, el Estado invirtió a través de la Dirección General de Montes 1.000 millones de pesetas en el Plan General de Mejora de los Montes Públicos, y la intensificación de las ordenaciones y el aumento de la producción de semillas ocupan en ese plan un puesto sobresaliente. Permiten las tareas que en el centro regional se realizan la especialización práctica de los ingenieros y ayudantes de montes. Entre los estudios figura la propagación vegetativa por injerto de ejemplares de pino pinaster que descuellan por su producción de resina. Aquí vemos uno de 5 años elegido entre 1 millón de su especie. Dio al resinarlo más de 40 kilos de miera, en lugar de 2 a 4 kilos que es la producción normal. Las investigaciones se vulgarizan por medio de cursillos. Los guardas adquieren así los conocimientos necesarios para la preparación de viveros, apertura de hoyos, plantación, siembra, riegos, etc. De esta manera desempeñarán, no de un modo rutinario o empírico, sino con perfecta conciencia y conocimiento, la labor que les está encomendada. Con estos trabajos de repoblación, se logra que zonas que hasta hace poco eran estériles o de rendimiento casi nulo, se conviertan en centros creadores de riqueza que abastecerán a las industrias, a las minas y a los talleres de la materia prima indispensable en la mayor parte de ellas. Precisamente o mesmo ano da filmación deste documental, en 1954, Fernando Molina crea a Escola de Capataces Forestais de Lourizán, que nos seus comezos estaba nestas dependencias, hoxe ocupadas polo Departamento de Incendios Forestais e Hidroloxía. Nela, puxo en marcha unha metodoloxía de ensino moi específica que lle dará sona en todo o Estado pola calidade dos profesionais ali preparados.
Entón, esta escola, por exemplo, que efectivamente estaba no seu pensamento perfectamente definido, buscou a Carlos Valencia, que era o director efectivo da escola. E Carlos Valencia era un home con unha experiencia didáctica moi importante, non? E aquí se convirtiu non só na formación dos alumnos directamente, sino que acaba sendo un centro de formación que chegaría moito máis alá. E aquí nace, por exemplo, o tema da camelia en Galicia, e aquí nace o mundo dos cogumelos con Antonio Odriozola, entre outros, non? Estos alumnos, por exemplo, en esa formación iban a combatir plagas con aquel servicio de plagas. Fernando Molina chegaban a un acordo co servicio de plagas de Madrid e nosos alumnos voluntariamente iban a combatir, por exemplo, pois os encinares extremeños ou castellanos, iban a facer os tratamentos ou iban a loitar coa procesionaria en outras partes dos piñeiros, non? E cando estes homes salían daqui, salían cunha experiencia impresionante. Estudiaban a seu nivel, pero ao mesmo tempo traballaban e practicaban o que hoxe se considera unha formación profesional moi ben desenvolvida. Exemplo desta aplicación práctica que buscaba sempre na investigación é esta galería situada na antiga Escola de Capataces e que, feita enteiramente en Lourizán, foi a primeira instalación realizada toda en madeira laminada, como nos conta o propio Fernando Molina. Y esto debe tener ya 25 años, yo no sé cuánto pone allí, 25 años, y es un poco para que se vea que el eucalipto, si se le maneja bien, pues ya ve que se queja todo el mundo que es nerviosa, que se tuerce y tal, pero todos esos pilares, todo es eucalipto esto, dentro ya hay otras cosas. Es de las primeras que se han hecho en madera laminada en el país, ¿no? La hicimos aquí todo. Outro dos fitos investigadores deste tempo foi o Programa de Defensa do Castiñeiro, realizado en colaboración coa Misión Biolóxica de Galicia e a Estación de Fitopatoloxía da Coruña, dando lugar a unha importante produción de castiñeiros resistentes ao mal da tinta, que se espallan por toda Galicia. El castaño es una especie que tiene un significado especial en esta región y en todo el norte, debido a que es un árbol que durante muchísimos años y siglos ha estado ligado al hombre, tanto para su alimentación como para la producción de una madera de unas características excepcionales en cuanto a duración para construcciones, muy útil para la humanidad. Últimamente, una enfermedad eliminó a esta planta de una gran parte de su área, como es, por ejemplo, toda la zona litoral de Galicia. Nosotros hemos empezado una línea de investigación genética para conseguir plantas que puedan resistir a esta enfermedad, para lo cual hemos utilizado híbridos de castaña crenata, o castaño japonés, con el castaña sativa, que es el español. Estamos desarrollando un programa de defensa de esta especie y ya hemos repartido muchos miles de plantas que son resistentes. No ano 1956 transferiuse a Lourizán a investigación sobre a mellora xenética do castiñeiro encamiñada a conseguir castiñeiros resistentes á tinta, que comezara Gallastegui nos anos 20, e logo continuara Santiago Urquijo na década seguinte. En Lourizán se instalaron máis de 100 clons de castiñeiros híbridos resistentes á tinta, que foron o punto de partida, non, para o material que logo se comercializou e se comercializa. E que recoñecemento ou que valor teñen esas coleccións de castiñeiros asiáticos, de Crenata e Molísima, que temos en Lourizán? Porque son os pais dos castiñeiros híbridos que tivemos e temos actualmente nos viveiros. Por iso están tamén incluídos como formación no catálogo galego de árbores enlleiras, non porque sexan moi vellos, que non chegan a 100 anos, sino
por ese valor cultural e científico, non? Esta actividade productiva de material vegetal permitía chegar ao centro uns recursos económicos que axudaban ao mantemento da súa actividade. Una de las cosas, por ejemplo, que nos defendíamos en ese centro era explotando la finca, el vivero, la escuela, teníamos una escuela de capacitación. La autonomía que daba el tener unos ingresos que mandábamos nosotros. Y eso, aunque sea un pequeño porcentaje de los presupuestos, era definitivo para poder salir de los cánones rígidos de la administración. Fernando Molina deixa Lourizán en 1985 ao chegar á súa xubilación, pero o seu legado aínda permanece na actualidade. Sin ser o fundador, foi o director que máis tempo estivo, 40 anos, e foi o que diseñou o centro. As liñas que hoxe sigue ao centro de investigación as marcou el en gran medida. Os 3 departamentos que temos, o de protección forestal, o de mellora selvícola e xenética e o de ecosistemas, son os departamentos que prácticamente fomentou e iniciou el. Heinrich Cotta, o pai da ciencia forestal moderna, dicía que o técnico que practica moito escribe pouco e o que escribe case non practica. Fernando Molina pertencía, sen lugar a dúbidas, á primeira categoría. A máis de científico, era propietario forestal e silvicultor, e despois da súa xubilación converteuse en promotor e presidente da Asociación Forestal de Galicia e da Unión de Silvicultores do sur de Europa. No extremo máis noroccidental da nosa terra, os montes de Ortigueira agochan nas súas ladeiras tesouros tan fermosos como este. Este bosque de secuoias era unha das plantacións máis queridas de Fernando Molina. Hoxe temos a sorte de pasear baixo estas maxestuosas árbores xunto a Braulio, un dos seus 5 fillos, como el fixera tantas veces acompañando o seu pai. Esta é unha especie que é nativa de área natural de California, do noroeste de California, e é unha zona que ten un clima moi parecido ao de Galicia, non? De feito, en tempos antes das glaciacións aquí habera especies similares, non? Con características parecidas. E, bueno, pois é un sitio onde hai moita riqueza de coníferas e algunhas, pois, xa dende fai anos se levan poñendo en Galicia, non? Meu pai sempre, bueno, foi un entusiasta, non? destas coníferas americanas, non? Que se dan tamén en este clima, non? E bueno, pois é unha oportunidade, non? Para diversificar e ter outras especies, non? Pero mira este ejemplar qué bonito, ¿eh? Ahora ya hay que dejarlo echar madera y que no lo tire el viento. Aquí hay que tener mucho cuidado con la limpieza, ¿eh? El aclareo es realmente peligroso. Ese bidoiro, ¿entiendes? Estas pseudosugas lo matarán, porque las pseudosugas aquí pueden llegar a tener 40 o 50 metros. Entonces, dentro de unos años ya queda debajo, quedan algunas que... Él aquí estaba encantado, podría pasar moitísimos días do ano, a metade dos días do ano, por aquí, paseando no monte, vendo, por aí, facendo alguna actuación de limpeza de plantacións, non? E, bueno, son montes grandes e bueno, pois daban, a verdade que dan para entretenerse e durante moito tempo, non? Fernando Molina chegou a Ortigueira en 1957 na busca de terreos de certa extensión, onde poder facer as súas propias plantacións forestais. Pois aquí, digamos que atopou esos sitios de certas dimensións, non? Tamén eu creo que incluso máis económico a hora de comprar, e bueno, por eso se animou a vir a esta zona, non? Por un contacto que lle falou dunha finca que se vendía, empezou a comprar un trozo e foi
pouco a pouco facendo a finca máis grande, en varias etapas de compra. Dende o seu refuxio en Rego da Laxe, percorría estes montes coidando das súas árbores e tamén das súas vacas, xa que aquí descubrimos unha faceta inédita de Fernando Molina, a de gandeiro. Etapas nos anos 70, 80, que chegou a ter bastante gando nesta zona, e bueno, pois gando sobre todo de vacuno, e bueno, pois é unha zona que a verdade que se dá moi ben, ¿no? Ten un clima moi apropiado para ela e é perfectamente compatible coa actividade propia forestal, ¿no? A mellor reservar as zonas máis chairiñas para o gando, que acumula máis humedade e ten mellor pasto, outras zonas así máis de ladeira, pois usarlas máis abrigadas do vento para a produción de madeira, ¿no? De especies de madeira. Yo comprendo la resistencia que han tenido a la repoblación forestal en algunas zonas de montaña, como puede ser aquí, y sobre todo en mi tierra, en Asturias, había una zona donde los habitantes eran distintos, un poco distintos del resto de Asturias, llamaban los vaqueiros de alzada. Entonces, el vaqueiro acomodaba su vida, yo creo como puedan vivir los lapones, de ganadería, y ofrecieron una de resistencia tremenda a la forestal. No consentían que les plantasen porque era su vida. Esta preocupación que sempre tivo pola parte social do monte fixo que despois da súa xubilación buscase maneiras de seguir implicado no seu desenvolvemento, nun momento ademais de especial dificultade. Estamos falando do ano 85, 1985, o sea que xa faen casi 35 anos, non? E Galicia estaba atravesando unha das etapas máis negras da súa historia forestal. Naquel momento había incendios forestais por toda Galicia, froito de un abandono xeneralizado dos montes galegos. Naquel momento, naqueles intres, pois un grupo de propietarios forestais e comunidades de montes que estaban resurcindo en aquel momento, moi preocupados polo que estaba sucedindo, pois decidimos xuntarnos e promover a creación desta asociación precisamente para alterar esa situación de abandono institucional e físico dos montes galegos. Francisco Dans, por aquella época, había hecho un estudio sobre el tema este del asociacionismo forestal y, consecuencia de ese estudio, quiso llevarlo a la práctica. Contactó conmigo concretamente, entre otros, ¿entiendes? Y recuerdo cómo me propusieron unirme a esta empresa, a esta aventura. Venía él acompañado con el que había hecho esto mismo pocos años antes en Vizcaya, el señor Turrado, Pérez Turrado, y claro, yo me uní inmediatamente y como yo, otros muchos interesados. Dende a súa creación, a Asociación Forestal de Galicia implicouse fondamente en dar voz aos propietarios en dous aspectos fundamentais: unha política forestal persistente e un respaldo fiscal consistente. O primeiro plan forestal de Galicia do ano 92, o que o lea, verá a impronta de Fernando Molina no análisis do modelo de monte. Eu tive a honra de participar naqueles traballos e el foi o que describiu o monte galego, o caracterizou con todas as componentes básicas das estacións forestais. É un traballo magnífico que da súa mão é a base da política, foi a base da política forestal. Outro tema é a situación fiscal. A situación fiscal é froito, en boa parte, dos estudos e das reflexións que se fixeron aquí en esta casa coordinados por Fernando Molina. E non só serviu para os propietarios forestais ou as comunidades de montes de Galicia, sino que serviu para todos os propietarios forestais de España,
Hoxe temos un réxime no IRPF, no que estamos casi que todos os propietarios forestais privados, moi bo gracias ao traballo que se fixo aquí nesta casa. E ese traballo foi coordinado e enriquecido por as aportacións de Fernando Molina. La producción de esa mercancía que es la madera empieza hoy y hasta dentro de 30, 50 o 100 años no termina el artículo. No es como hacer zapatos. Al hacer zapatos usted compra el cuero, lo trabaja y al año ya lo ha vendido. Nosotros hay una separación a veces de 50 años o más entre el gasto que usted hizo para empezar a fabricar esa madera y el que recoge. Y eso no lo contempla en absoluto nuestra legislación. Son muchas cosas. Entonces una asociación como la nuestra, en esa línea o en otras muchas más de enfermedades, de cosas, tiene mucho trabajo por delante. Unha enquedanza que non quedou só no ámbito galego, promovendo a creación da Unión de Silvicultores do Sur de Europa, entidade que agrupa asociacións de propietarios de montes de Francia, Portugal, Italia, Grecia e España. No restaurante de Vilas, Fernando Molina foi o anfitrión das principais organizacións forestais europeas, ou máis que europeas do sur de Europa, e ali creouse a Unión de Silvicultores do Sur de Europa. Isto puso os montes temperados do arco atlántico dende Aquitania a Portugal no centro de debate, no centro do debate forestal na Unión e na Comisión Europea. Antes non existíamos. O sur era coñecido por outras cosas, pero non por seus montes. Isto lle debemos a esta organización que naceu en Compostela, pois da mao de Fernando Molina, que foi o anfitrión. Pouco amigo de homenaxes e recoñecementos, mentres puido, Fernando Molina seguiu acudindo alí onde era máis feliz, o monte do que desfrutou ao longo da súa vida centenaria, como a das árbores que sempre o acompañaron. Quiero aprovechar esta ocasión para desearos a todos, agradeceros en primer lugar vuestra felicitación y desearos que disfrutéis de la vida en los ámbitos en que os toca vivir, os tocará vivir, y que os deseo sea muy agradable. Bueno, pues que seáis felices.